Os muros inexpugnables do castelo de Soutomaior abren as súas portas para desvelar todos os seus segredos. Viaxa no tempo a fortaleza medieval do poderoso señor da guerra, Pedro Madruga. Revive a rebelión popular dos irmandiños contra os despiadados señores feudais. Segue as aventuras de María Viñals, a Marquesa Roja. Unha muller fascinante que deixou a súa pegada indeleble en Soutomaior, convertido nunha elegante residencia de verán que frecuentaban as persoas máis influentes da política e a aristocracia española. Lendas, cabaleiros, mulleres intrépidas, xardíns de ilusión. Historias de amor, de guerra e de fantasmas. E descubrimentos que cambiaron o curso da historia. Déixate sorprender por xogos, impresionantes audiovisuais e contidos interesantes para todas as idades. O legado das Rías Baixas, como nunca antes foi contado. Rías Baixas, somos historias.